Felizmente, nos últimos 10 anos, o Concello de Vigo apenas abriu 3 salas de lectura, que non bibliotecas. Salas de lectura na Casa do Patín en Bouzas, no Auditorio Mar de Vigo e máis recentemente en Navia, que son espazos necesarios, que son espazos úteis para o estudo, pero que foron presentados de maneira confusa, deliberadamente, como salas de lectura ou biblioteca, pero que non se poden cualificar como tales. Estas salas de lectura son espazos diáfanos, con mobles sacados dun catálogo de IKEA, donde o único que non hai nestas salas de lectura é algo para ler. Non hai ningún só libro, por non haber non hai nin tan sequera un só exemplar das 4 fantásticas novelas dos que é autor o alcalde de Vigo, non? Abel Caballero. E non é unha crítica que formule só o BNG, a propia Asociación Profesional de Bibliotecarios e Bibliotecarias en Galiza, BAMAD, xa lle advertiu, tanto no ano 2019 como no ano 2020, que para que un espazo se poida cualificar de biblioteca require de algo máis que poñerlle o rótulo, require de contar cun tamaño adecuado nas súas instalacións, sobre todo contar con documentos, isto é, con material de lectura, con libros e con outro material documental, máis o que é indispensável é que conten con personal adecuado para a xestión dos servizos bibliotecarios. Por lo tanto, BAMAD, a Asociación Profesional de Bibliotecarias e Bibliotecarios de Galiza, ten sinalado tamén a manifesta insuficiencia dos recursos bibliotecarios na principal cidade deste país e ten demandado de maneira tamén clara a necesidade de impulsar unha rede municipal de bibliotecas. Sobre ese pretenso, compre lembrar, compre salientar tamén, que o Bloque Nacionalista Galego temos trasladado de maneira reiterada nas nosas emendas aos orzamentos municipais nos últimos exercicios propostas para, precisamente, poñer en marcha novas bibliotecas na nosa cidade, emendas e propostas que contaron sempre co rexeitamento, co voto negativo do Partido Socialista. Hai que suliñar, nese sentido, que ademais do que son os espazos bibliotecarios, hoxe Vigo sí que conta cun número significativo de espazos de lectura, de pequenas bibliotecas situadas en centros veciñais e culturais que infelizmente non poden funcionar como deberan, non poden desenvolver plenamente os seus servizos, fundamentalmente por estar atendidos por entidades que, contando sin ánimo de lucro, con escasos recursos, carecen dos medios materiais e humanos que permitan a esa dinamización. E por último, hai un terceiro elemento que nos leva a empurrar a propoñer esta proposta de moción e é atender a enorme potencia creativa que ten a nosa cidade, nomeadamente no ámbito literario, con abondosas figuras destacadísimas no ámbito da creación, mas tamén con importantes referencias en eidos tan importantes como é a edición e a distribución de libros. E, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, o Concello de Vigo ten que despregar esforzos adicionais para axudar ao desenvolvemento desas potencialidades para referenciar Vigo como unha cidade referente no ámbito literario e editorial. E con ese obxectivo, as propostas de acordo que traslada a moción do BNG son fundamentalmente 7 medidas, todas alrededor da idea de que é necesario impulsar de maneira participativa un plan municipal de promoción da lectura que inclúa, entre outras medidas, a posta en marcha dunha rede municipal de bibliotecas nos barrios e parroquias que principie por executar no inmediato o proxecto de biblioteca pro barrio de Teis no antigo ambulatorio, iso sí, coa dotación material e de persoal necesarias para prestar plenos servizos bibliotecarios, atendendo ademais a reivindicación da veciñanza de Teis, que xa lle ten enviado de maneira clara a mensaxe ao alcalde de Vigo de que non se van conformar con apenas unha nova sala de lectura. Teis precisa, Teis merece unha biblioteca como tal. En segundo lugar, nese plan municipal de promoción da lectura, en opinión do BNG, entendemos que se debe inscribir tamén o desenvolvemento de campañas e programas de promoción da lectura con carácter xeral, mas prestando especial atención á mocidade e, dende logo, prestando tamén especial atención e agarimo á promoción da literatura no noso idioma en lingua galega. En terceiro lugar, o Concello de Vigo pode e debe ofrecer un apoio e dinamización dos clubes de lectura para que estes tamén se estendan polo conxunto do territorio da cidade, mas tamén proveer dos medios necesarios para a dinamización dos espazos de lectura e bibliotecas existentes en diferentes centros veciñais e culturais. En quinto lugar, o Bloque Nacionalista Galego, nesa aposta por converter a Vigo nunha cidade referente no ámbito cultural e nomeadamente no ámbito da literatura, entendemos que é momento de poñer en marcha unha grande semana da literatura de Vigo.
unha semana de literatura que conte cunha programación ampla, descentralizada e que sirva para poñer de relevo a cidade no ámbito literario e editorial e para promover as autoras de Vigo e do conxunto de Galiza. En sexto lugar, ampliar en relación co anterior tamén a colaboración institucional que permita potenciar as feiras do libro e do libro antigo na nosa cidade e, por derradeiro, compre tamén é necesario incluir medidas de apoio ao sector editorial e as librerías da cidade. Trátase de aplicar unha política cultural que, dende logo, aposte decididamente pola lectura como verdadeira porta de entrada á cultura, que aposte decididamente por facilitar o acceso aos libros e que, dende logo, permita, insistimos, referenciar a Vigo como un exponente no que ten a ver coa creación literaria. Esas son as medidas que propomos o BNG, que agardemos conten cun respaldo mayoritario na corporación, no conxunto do pleno, porque se trata, entendemos, de medidas que son absolutamente razoables, xustas, necesarias e que permitirían comezar a reverter a política de desertización cultural que se ten aplicado nos últimos anos por parte do goberno de Abel Caballero.